Fálase, do que se fala en praza.gal. Cando se celebran eleccións europeas, un dos argumentos que é habitual escoitar para animar o electorado a participar nelas é que moito do que se decide en Europa, moito do que se decide nas institucións da Unión Europea, nos afecta diariamente, nos afecta na nosa vida cotiá, no traballo, no consumo, no medio ambiente, nas empresas. Así sucede a través de directivas, de regulamentos, de diversas normativas, o que coñecemos como leis europeas, para entendernos, que chegan despois de procesos que polo xeral son lentos, son complexos, que en ocasións pois é complicado de entender e de explicar tamén, non? Unha das patas deses procesos que acaban converténdose en leis europeas é o Parlamento Europeo, que é xusto o que se elixe o vindeiro 9 de xuño. En os últimos 5 anos, un dos protagonistas de elaboración de algunhas desas normas, entre elas de algunhas das máis relevantes, e agora falaremos, é o referente do PSDG na candidatura do PSOE para estas eleccións, Nicolás González Casares, que foi eurodeputado socialista nesas legislatura e aspira a seguir sendo por 5 anos máis. Acompáñanos neste novo episodio do Fálase especial eleccións europeas. Nicolás González Casares, moi benvido a Praza.gal. Moitas gracias, bons días e sobre todo moitas gracias á Praza, e quero dicir isto xa de inicio. Creo que Praza Pública é un dos medios con máis rigor informativo que temos en Galicia, tamén no ámbito europeo, e iso agradecese moito nestes momentos de desinformación e uso do que se ven chamar o lodo ou a lama na política. Agradecese que existan medios certeiros e que van ao dato exacto como Praza. Pois agora imos tentar manter o nivel nesta entrevista. Sí, bueno, pero quería mencionalo, non? Porque eu creo que é importante isto, non? Bueno, foi unha legislatura marcada por crises. A primeira foi a crise da pandemia, da COVID, e despois veu pois unha crise, digamos, de recuperación inflacionaria marcada tamén por unha disrupción enerxética. Tive a oportunidade de traballar en ambos ámbitos. O primeiro deles, que é a crise sanitaria, onde como enfermeiro pois ocupeime do que é a xestión do día a día cando estamos tratando de conseguir vacinas, revisando os contratos, reclamando a Comisión celeridade niso, e despois tamén reformando a Axencia Europea de Medicamento para facela pois máis forte para futuras crises, pero tamén para revisar as cadeas de suministro e de abastecemento de fármacos, que é un dos problemas que temos en Europa, do que se fala pouco a nivel local, pero ás veces faltan medicinas, e non só en Galicia ou España, en toda Europa, non? E despois xa no momento máis enerxético, por así decirlo, ainda que eu xa viña traballando en moitos dosieres de enerxía, tivemos a Directiva Renovables, onde Galicia foi unha inspiración para esa Directiva Renovables, fun o ponente socialista, o que se chama ponente na sombra, e despois fun o ponente da reforma do mercado eléctrico europeo, que creo que é un fito, que un galego digamos, reforme desde o Parlamento Europeo un mercado que afecta a 450 millóns de persoas. E teño que dicilo, eu sí teño Galicia cando na mente, na inspiración, cando facemos as nosas emendas, cando facemos esas normas, porque claro, un vive nun territorio onde pasan cousas e sinte o que a xente está pasando cando non pode pagar as súas facturas ou cando lles conectan a luz, e iso tratamos de evitalo, e creo que fixemos un bo resultado. Eu creo que galegos e galegas hoxe en día están menos preocupados da factura da luz que hai 2 ou 3 anos. Bueno, algo faríamos ben, creo. O primeiro que estamos a preguntar, tamén nos preguntamos en Praza sempre que falamos das eleccións europeas do 9 de xuño, é se a primeira pugna, máis alá de que lóxicamente cada partido pois pide voto para si mesmo, obviamente, non? Non sei se a primeira pugna é facerlle ver á xente, primeiro, que hai eleccións, segundo, que é importante ir votar nas eleccións europeas, que é trascendental, entre outras cousas, por todos estes temas que estaba agora mesmo comentando. Bueno, trascendentales son cruciais, e é certo que temos que tratar de que a xente vaya a votar, e nós intentámoslo. E é unha das cousas máis complicadas, porque aparte temos certa fatiga electoral, estamos cansados de ir votar, pero claro, hai que ir votar porque estas eleccións europeas xogámonos 2 modelos. O modelo de unha Europa que se construía pois con consensos, pero sobre todo con máis paz, democracia, respecto aos dereitos humanos, ou unha Europa que pretenden desde a ultradereita, as forzas populistas reaccionarias, de menos dereitos, menos Europa, máis levantar fronteiras, sobre todo pois ideas que creíamos xa esquecidas no pasado e que están volvendo a agromar. E con eles unha dereita, singularmente a dereita española, que empeza a mercadear futuras alianzas con eles. E a nos danos moito medo, é dicir, creo que é unha ameaza para as nosas sociedades, e creemos na verdadeira Europa, no proxecto de construción europea. Eu creo que cando o Partido Popular
fai as beiras a ultradereita ou goberna como goberna en España en comunidades autónomas, está dándonos unha idea do que pode pasar no resto de Europa. Por eso temos que ir votar. E aquí quero dicir que nós os socialistas fomos capaces de paralos en España, coa colaboración de moitas forzas e de moita xente que foi votar. E pedimos esa colaboración de novo porque aí vai nosa vida. Aí nosa vida o proxecto europeo, pero tamén en boa parte dos nosos dereitos e libertades. Ata agora a presidenta da Comisión, von der Leyen, xa se abriu, non, a un pacto coa extrema dereita. Feijóo dixo nos últimos días que Giorgia Meloni non é exactamente o mesmo contra a extrema dereita. Non sei se ata que punto podemos espertar o 10 de xuño cun Parlamento Europeo gobernado, digamos, efectivamente pola dereita tradicional xunto coa extrema dereita, co que implica de cambio pois, unha tradición europea, non, de grandes pactos populares, socialdemócratas, e trasladalo iso pois, despois ao resto das institucións. Bueno, populares, socialdemócratas, liberais, verdes, foi o gran tronco desta última legislatura. Por eso extraña tanto esa von der Leyen que quere, digamos, facer amizade con Meloni. De Feijóo xa non me extraña tanto. De Feijóo non me extraña tanto que queira tamén ter alianzas con alguén que permite que esas marchas fascistas polo medio de Roma. Eso nós, de verdade, non o queremos ver de novo en Europa. E esa realidade de Fratelli d'Italia. A Fratelli d'Italia é que velos no Parlamento Europeo actuar. Está moi a dereita, moi ultradereita. Partindo xa de que Italia é un país que non avanzou socialmente ás veces como España, por exemplo, na igualdade, no recoñecemento da comunidade LGTBI, é dicir, por exemplo, o dereito a casarse con quen queira, eso non o hai en Italia, sigo en España. Por lo tanto, tamén eu creo que eles, en certa medida, esta internacional ultra, ven a España e ten a España no seu objetivo porque España representa nos últimos anos todo o que eles odian, a diversidade, a igualdade de oportunidades, o abrir as portas. Eu creo que máis emprego e mellores salarios, eu creo que eso non lles gusta e por eso disparan tamén contra España. Comentaba antes que na reforma do mercado eléctrico tivo moi presente pois, as características de Galicia, non? Ou a realidade pois, nese ámbito. Por que o electorado galego pode confiar en que votar PSOE nestas eleccións e tamén defender os intereses galegos? Están poñendo tamén moito foco nesta campaña. Bueno, nós non só pretendemos ser a voz de Galicia en Europa e facer máis Europa desde Galicia. Nós queremos ser a voz e a influencia, porque nós temos influencia real nas decisións do Parlamento Europeo. Vostede acaba de dar unha mostra, reformar o mercado eléctrico. Eu mesmo legislei máis que todo o resto de deputados galegos xuntos nos últimos 15 anos, nunha sola legislatura. Por tanto, teño influencia no meu grupo parlamentario, que é o segundo da Cámara. Legislei como ponente en industria, en enerxía, en saúde, legislei tamén cuestións de pesca, renovable. É dicir, que estiven nas grandes decisións como galego, inspirado tamén no meu territorio, tomando decisións europeas. Por tanto, temos voz e temos influencia. E aparte, onde eu non chego, teño unha delegación socialista española, con eurodiputados en todas as comisións do Parlamento Europeo, que me transmiten que hai un problema, ou cando hai un problema que afecta a Galicia. E entre todos tratamos de tomar decisións que nos beneficien tamén a todas as comunidades autónomas. E cando eu non estou de acordo, por exemplo, en pesca, moitas veces, ou en cuestións agrarias, voto diferente dos meus compañeiros e compañeiras. Por lo tanto, tamén garantimos a defensa de Galicia, pero esa defensa con voz máis influencia. Ata que punto pode callar o discurso ou a tentación de facer do 9 de xuño unha especie de plebiscito en clave estatal, que non se vote tanto sobre Europa ou sobre política europea, que se vote pois, sobre Pedro Sánchez, sobre Feijóo, sobre a amnistía, bueno, pois todos estes asuntos que xa nesta primeira fin de semana de campaña estiveron moi presentes, moi na xenda, non? Bueno, non somos os socialistas os que estamos introducindo eses debates na senda. Para nós as eleccións europeas son importantes porque son eleccións europeas. E o Partido Socialista de verdade crese Europa. Por eso decimos máis Europa. E por eso temos de candidata, pois, ni máis ni menos que a vicepresidenta do goberno, a Teresa Rivera, que ademais é unha persona extraordinariamente coñecida e ben recoñecida en Bruselas. É dicir, estamos poñendo de cabeza de lista alguén valioso no goberno, pero que vai ser moi valioso en Bruselas. Nos tomámonos en serio isto. Vía onte que o Partido Popular fai un mitin para falar de cousas das que na campaña catalana non falaba, pero ahora quere falar, e a primeira que oculta é a catalana que teñen en Madrid, e non a deixan falar no mitin do Partido Popular en Madrid. Por lo tanto, non sei, hai unha desorientación total. Nós imos falar de Europa,
do real europeo, da transición ecolóxica, da transición digital, da necesidade de máis fondos e de non negar, por exemplo, a realidade dos fondos de recuperación que están traendo o futuro tamén a Galicia. Mencionaba agora a Teresa Rivera, candidata do PSOE, que é actual vicepresidenta e ministra para a Transición Ecolóxica. A crise climática está no centro, non, da preocupación, tamén da política europea nestes últimos anos, tamén a priori nos futuros. Pódese seguir avanzando en obxectivos como a descarbonización ou como o impulso das renovables nunha unión potencialmente controlada polas dereitas ou máis escorada ás dereitas? Ben, ese é un dos riscos que temos. É dicir, as dereitas, o retardismo e o negacionismo climático están se apoderando non da ultradereita que se estaba neses termos, senón tamén da dereita máis moderada. Nós creemos que non é tempo de dar pasos atrás cando temos unha emerxencia climática e vemos cada día eses efectos e afectan as persoas e a vida real da xente. Por tanto, temos un desafío global, temos unha responsabilidade coas vindeiras xeracións de avanzar. E aquí non podemos deternos. Temos que avanzar na loita contra o cambio climático, na descarbonización da nosa economía, nesa transición ecolóxica, que ademais é unha oportunidade para Europa, porque nós somos altamente dependentes de combustibles fósiles. Europa importa masivamente fósiles. Como hai renovables, seremos máis independentes, dependeremos menos, por exemplo, de inimigos como Rusia ou tiranías do Golfo, non dos países árabes. Pero que ademais Galicia pode ser unha gran beneficiada desta transición. E temos que facer, claro, de un xeito ordenado, como nós propusemos na Directiva de Renovables, pero temos que facelo. Non vale laiarse despois das oportunidades perdidas, porque isto está pasando agora e pode pasar en Galicia. Vemos como outros territorios, como Aragón, está recibindo grandes investimentos. Por qué? Por enerxía limpa e asequible, pero ademais polas boas conexións digitais. A rede de fibra española é das mellores, non só de Europa, senón do mundo. Por tanto, temos oportunidades. Ese plan de recuperación que está levando internet de alta velocidade casi cada curruncho de Galicia pode tamén levar enerxía asequible, pero estamos nun parón. E aquí quero decir que non podo aceptar Galicia sendo retardista climática cando importamos prácticamente o 80% dos combustibles son fósiles os que consumimos. Eu non podo aceptar iso. Temos que avanzar nesta transición. Faremos ordenado coa xente, pero non hai que pechar ninguna porta. É posible compatibilizar esa imprescindible transición co noso modelo territorial, co noso modelo productivo, porque sí que é certo que por unha banda se fala de que hai que avanzar, por outra banda un parón eólico a década pasada, por outra hai protestas a nivel local, non, por determinados proxectos, digamos un mosaico de malestares en torno a un proceso que semella que vai ser, e o tema é como vai ser, non, pero que vai ser parece bastante innegable. Eu podo entender moitas veces o malestar dos cidadáns, non? Sobre todo cando non se planifica aceitadamente. Eu creo que a Xunta de Galicia ten un fracaso brutal. Primeiro parou un plan de eólico do bipartito, que foi que máis enerxía eólica instalou cando estaba na Consellería de Industria, non? E agora vemos un parón absoluto pola ineficacia da Xunta de Galicia na planificación. Nós na Directiva de Renovables tratamos de facer eso, que primeiro haxe unha planificación boa, e vai ser obligado, é dicir, esta directiva está en transposición e vai ser obligado facer esa planificación. Cantos máis nos adiantemos, menos problemas imos ter. E logo, ese despregue renovable, ordeado, ten que ter garantías de beneficios no territorio, que tamén o pusemos na directiva. Que onde se instalen renovables ten que quedar riqueza e crearse riqueza, ben sea por industrias equiblas, industrias existentes, por atraer outras novas ou por colaborar social e económicamente neses lugares. Eu creo que así sí que faremos unha transición xusta. Tamén no mar, é dicir, eu non me nego a que esa desenvolvemento eólico no mar ordenado, escaloado, vendo e modulando os riscos e, como non, apoiando a quen se poida sentir, digamos, perxudicado. Neste caso, probablemente, a pesca. Desde logo que ten que ter, digamos, o seu balance social e económico aceitado. É dicir, todos teñen dereito a sentirse recoñecidos nesta transición, pero non podemos olvidar, por exemplo, que en Ferrol somos líderes, non, en estas tecnoloxías. Por tanto, Galicia ten que impulsar, ser tractora, porque senón vai pasar un tren que imos perder. Falando de industria, falando tamén de malestar veciñal, ambientalista ou cidadán, vimos de asistir a unha manifestación moi concorrida contra o proxecto de Altri na Ulloa, ata onde vostede o coñece, con documentación que hai disponible. Cree que pode recibir fondos europeos de recuperación? Ben,
O tema de Altri é absolutamente complexo e eu entendo a preocupación na Ulloa e de toda a xente que onte se manifestou. Evidentemente a min tamén me preocupa. E vexo complexo, non? Aceptar que non queríamos unha celulosa na ría Pontevedra e unha macrocelulosa na cabeceira do río Ulla. É moi complexo de aceptar. Pero claro, aquí temos unha Xunta de Galicia que di un día unha cousa, cambia de idea seguinte. A empresa iba a traer 2.500 empregos, ora trae 500, iba a estar situada na Mariña, iba a fabricar só fibras textiles e ora é prácticamente unha celulosa. Primeiro, vamos ver que di a Xunta de Galicia, porque non está dando información suficiente e ten que facer unha avaliación ambiental. Pero eu sí que de verdade creo que os fondos europeos, o plan de recuperación ao que quere optar esta empresa, esta, digamos, iniciativa industrial, é tremendamente escrupuloso. É dicir, o reglamento de recuperación e resiliencia ao que se debe estes fondos é moi escrupuloso coa sostenibilidade ambiental. Por tanto, imos ver os diferentes pasos. Eu confío totalmente nas institucións, non tanto a galega, porque sei que neste caso pois a dirección política influeu, por exemplo, que estuvera en Palas, non? Que estuvera nunha cunca que, digamos, de xestión da Xunta de Galicia, non nunha cunca que de xestión da Conferencia Hidrográfica e do Ministerio, digamos, do Goberno de España, pero eu confío que as institucións pois van ir vendo aceitadamente cales son os riscos, e senón nos estaremos escrupulosamente para verificar que o que se fai é sostible. Eu non vexo de verdade fondos europeos para unha megacelulosa. Podo ver fondos europeos pois para unha fábrica, de fibras textiles sostibles, como era nun principio. E iso é o que nos ten que aclarar a Xunta de Galicia, que non nos está aclarando. E, por último, diría unha cousa. Galicia necesita industria. E necesitamos industria sostible. Se ter un modelo industrial que a Xunta de Galicia non ten. Por tanto, eu creo que é importante que cando unha iniciativa industrial chega a Galicia, avaliala con todo o rigor e todos os requisitos necesarios e non poñer de repente, pois, que os partidos políticos, digamos, empecemos nun xogo de ti dis que sí ou que non, e digo que non. Temos que ser serios e rigurosos porque queremos máis industria en Galicia. Probablemente este non sexa o modelo industrial que precisemos, pero sí que temos que atraer industria ao noso país. Sobre os fondos de recuperación, nos últimos anos e durante a pandemia e tamén durante esta campaña, escoitanse voces que din que tras os fondos europeos de recuperación vai vir a austeridade, que hai risco de volver a onde estábamos hai pues, de década e media, para entendernos. Existe ese risco, é, digamos, pues, mala prensa dos homes de negro que se chamaron no seu momento? Bueno, que podemos acabar sustituindo eses homes de negro de hai 10 anos polos homes de negro eses que se paseaban por Roma ou por Milán. Se caemos nas redes da ultradereita, como pretende, por exemplo, Feijóo, non? Que di que o Fondo de Recuperación é débeda para Europa. Débeda chamalle a investimentos en Galicia que van máis de 2.500 millóns de euros e 39.000 beneficiarios entre persoas, PEMES e grandes empresas que poden facilitar a transición enerxética e ecolóxica, por exemplo, en Estelantis, en Vigo, que temos un PERTE do naval que está beneficiando tamén as nosas empresas, os nosos asteleiros. Por tanto, eu non entendo como o Partido Popular ahora se pon en contra do Fondo de Recuperación cando nun momento en que España e Galicia empezaban a ser, digamos, a equilibrar, empezamos a poñer máis cartos dos que recibíamos. E precisamente o Fondo de Recuperación o que fai é crear unha débeda europea que imos ter que pagar todos solidariamente, é certo, pero onde recibíamos moito máis que o resto. Por lo tanto, é que o de Feijóo tamén é dun xénero pois, de pura ineficacia política e miopía. Estiveron totalmente en contra dos fondos xa no período anterior con Casado. E eles tamén poñer por nas rodas. Eu creo que a resposta é moi simple. A resposta é que os fondos funcionan, España medra, crea máis emprego que toda a Unión Europea. Por lo tanto, o que lle molesta a Feijóo é que as cousas vayan ben e a dereita está desesperada con esta situación da que culpan a Sánchez de todas eses males, pero Sánchez é realmente o presidente que está facendo que España lidere Europa. Vostede mesmo tamén o secretario xeral do PSDA, José Ramón Gómez Besteiro, pediron apoio ao PP e o resto de forzas para impulsar a oficialidade do galego nas institucións europeas. Mais alá do desexo, da iniciativa do PSDA, pode ser unha realidade? Podemos ver o galego como lingua oficial da Unión nesta legislatura que comeza? Bueno, o primeiro, se no Parlamento Europeo, o PP desde a mesa do Parlamento, a pelota está na mesa do Parlamento Europeo.
Se o PP mañán quere, mañán non, porque agora non estamos, non? Pero xusto despois das eleccións, se o Partido Popular quere, o galego poderase falar como lingua cooficial no Parlamento Europeo. Porque hai vontade das outras forzas e o grupo político do PP é o que ten que tomar esa decisión. Por lo tanto, isto podemos dicilo xa. Sería non inmediato, pero moi rápido. Nas outras institucións pode ser un pouquiño máis complexo, porque necesitase unha unanimidade no Consello, pode ser algo máis complexo, pero xa sería moi simbólico, como foi no Congreso, onde Besteiro foi o primeiro en falar galego. Por lo tanto, se o Partido Popular quere consenso en torno ao galego, un consenso do que eles saíron, é o momento de volver a él e demostrar esa boa vontade nas institucións europeas. Non só por falar galego no Parlamento Europeo nas institucións, polo que supón para a nosa cultura, para a nosa lingua. Unha lingua en claro retroceso nos últimos anos, nas últimas décadas, que necesita tamén eses espazos para darse a ver e para que sexa valorada non só polo resto de Europa, sino tamén polos propios cidadáns do noso país. Vivimos en xeral tempos un tanto, non sei se dicilo, como desacougantes no ámbito internacional, non? E ao mesmo tempo, pues, un escenario internacional se reflicte pues, moi rapidamente na casa, non? Por exemplo, pues, a invasión de Ucraína repercutiu casi inmediatamente na vida diaria, non? Efectos de inflación. Agora mesmo pues, temos moi presente todo o que está sucedendo en Gaza. Non sei se é inevitable que a Unión Europea neste novo momento fale máis de defensa, de exércitos, de armamento, digamos que se falan máis de defensa e menos de outras cousas, ou pode virar, digamos, a Unión cara esas coordenadas? A verdade é que a mí non me gustaría nada ter que falar de defensa. Eu creo que a ninguén, sobre todo desde o ámbito de esquerda, nos gusta falar de defensa. É algo que, pois, no que non nos sentimos 100% cómodos, pero non podemos ser insenos no mundo que estamos vivindo, non? Europa, que foi ese espazo creado despois das guerras, como espazo de paz e democracia, con unha paz bastante duradeira dentro, digamos, das nosas fronteiras europeas, porque é preciso, non, ser un espazo de paz para estar dentro do proxecto europeo. Vemos que agora a brutal agresión da Rusia, de Putin, ao povo ucraniano, pon en risco o modelo europeo. Realmente, Putin é un enemigo do noso estilo de vida, do noso modelo de democracia, de dereitos civis, de libertades. É un enemigo totalmente declarado, non? E supón un risco para o noso modo de vida. Por lo tanto, eu non quero olvidar a Ucraína. Ucraína responde tamén a esa necesidade de construción do modelo europeo. Eu quero a Ucraína dentro da Unión Europea. Parece ser que hai outras forzas no arco parlamentario galego que nin mencionan a Ucraína no seu programa, e iso non o podo entender. Porque o mesmo que queremos paz para Gaza, queremosla para a Ucraína. En Gaza o que está ocorrindo é deleznable. O primeiro en alzar a voz a nivel europeo foi Borrell, un socialista. Creo que ten sido o máis vocal dos políticos a nivel europeo. E agora o Estado español vai recoñecer ao Estado palestino. É de lei, porque non hai outra solución que ir aos dous Estados. E a paz ou se construye con iso ou non se vai construir. Por tanto, ese recoñecemento español que é de xustiza e por dignidade tamén é un reflexo da vontade dos galegos e galegas e dos españois, non? Que sentimos que está ocurrindo un xenocidio en Gaza, que estánse aniquilando persoas non só por venganza, senón cun objetivo declarado de quedarse cun territorio onde máis de 15.000 nenos e nenas xa morreron, o cal é totalmente execrable. O Tribunal Penal Internacional pon en búsqueda de captura aos líderes israelís. Por lo tanto, España está facendo o correcto. En este caso é o Partido Popular o que dubida e non sigue a realidade dos tempos. Porque estar contra o que está facendo Israel non é estar contra o povo israelí ou contra os judeus, que ninguén se engane. É estar contra a masacre de persoas inocentes. Non sería a primeira vez que un asunto, digamos, doméstico, que é controvertido, acaba resolvéndose por unha intervención europea ou con unha solución europea. Non sei se cree que pode ser o caso da concesión da AP9, tendo en conta ese procedimento de infracción que está aberto contra España pola prórroga no goberno de Aznar no ano 2000. Por primeira vez se cuestiona pues, que ese procedimento máis alá da valoración política pois non foi conforme a legalidade e, polo tanto, non sei se hai unha porta para que esta legislatura europea que comeza pues, poidan vir novidades nese sentido. A verdade é que temos que falar máis diso, non? Temos unha AP9 que temos unha condea durante máis décadas porque un goberno do Partido Popular decidiu estendela. E decidiu estendela sen ningún tipo de concorrencia, é dicir, fixo unha prórroga a unha concesionaria sin abrir a competencia.
E iso que está dicindo a Comisión Europea, é dicir, cando hai un procedimento así, de prórroga dunha autopista ou dunha concesión, o prioritario é que todo o mundo poida participar, porque senón o que parece que non hai competencia que estar favorecendo a alguén. E iso que está dicindo a Unión Europea, que non se fixo nas reais condicións. Por lo tanto, ábrese unha vía. Pasa que, ao final, igual pagan sustos por pecadores, quero dicir, esa vía ábrese contra o Reino de España, o Estado español, non? Non se abre singularmente contra José María Aznar, que foi culpable diso e de moitas outras cousas. E teremos que pagalo, probablemente, todos e todas. Pero sí que se abre unha vía máis para, digamos, decirle ao goberno de España que temos que ir por esa senda, porque tamén a Comisión Europea pois ve que non se fixeron as cousas como se deberon facer. Pero claro, aquí o Partido Popular non se pode ir de rosiñas. Temos que falar claro, eles foron os culpables de que a P9 siga tendo unha peaxe, e se houbera, por exemplo, se houbéramos tido certa competencia nesa prórroga, pois igual terían vido outras empresas e ofertado un precio de peaxe máis barato. Poderíamos incluso seguir coa peaxe, pero tería igual sido máis barato durante todos estes tempos. E aforraríamos millóns e millóns de euros. E teríamos máis competitividade das nosas empresas. Hai que sinalar claramente de quen provén, digamos, este pecado orixía. E tamén en clave galega, vostede expresouse en varias ocasións a prol das reivindicacións do colectivo Defende a Galega, de persoal da CRTVG. Cree que a nova Lei Europea de Liberdade dos Medios de Comunicación, que acaba de entrar en vigor e se vai desplegar, non, durante este ano e o vindeiro, pode forzar cambios na CRTVG? Pode haber, digamos, un camiño que non se percorre, digamos, voluntariamente dende Galicia haxa que percorrelo porque a Lei Europea se indica? Podería ser, pero claro, estamos ante un asunto de Galicia que non cumpre nin as súas propias leis do Parlamento Galego. É dicir, a Lei de Medios de Comunicación de Galicia está incumprida pola propia Xunta de Galicia. Por lo tanto, a Lei Europea, as novas normas europeas, camiñan cara a unha información veraz contra a desinformación e sobre toda a trazabilidade de a quen pertencen diferentes medios, e iso é moi importante, pero claro, estamos ante un asunto de Galicia que incumple as leis do Parlamento de Galicia aprobados e que eles son os que teñen que velar porque se cumpran, é terrible. Por lo tanto, ante a Xunta de Galicia, ante a manipulación do Partido Popular en Galicia, son moi escéptico. Non teñen nada que envesarlle pois a Polonia do PiS ou a Hungría de Orbán. Están nas mesmas dinámicas, como vemos tamén en moitos deses digitais de Madrid. É dicir, eu creo que a TVG está dentro algúns momentos, non digo toda a programación da TVG, pero os informativos teñen momentos de fachosfera. Pois Nicolás González Casal, referente do PSDG na candidatura do PSOE ás eleccións europeas. Moitas grazas por estar en Praza Puntual e moita forza por o que queda de campaña. Pois moitas gracias, o que queda é duro, pero imos saltalo.